Saúdos, que tal como están? O conflito en torno ao bar Estilo en Fernando III Santo será un dos temas centrais do pleno ordinario que se celebra esta tarde. Mentres que o PP pide ao goberno que actúe con máis celeridade, Compostela Aberta defende que están a traballar case a diario para evitar os disturbios e problemas que se suceden neste establecemento que funciona como after hour. Por certo, que o alcalde vende a anunciar que fará unha remodelación do seu goberno a semana que ven. Xa dixera hai tempo que non haberá cambio de caras, aínda que si reorganización de competencias. De xaneiro a maio, o Concello interviu ata en 65 ocasións en conflitos derivados do bar Estilo, o establecemento de Fernando III Santo, que ten en vilo os veciños da zona. Neste senso, o concelleiro de Convivencia explicaba que no último ano diminuíron considerablemente os días nos que o establecemento abría as súas portas exercendo de after hour. Horas antes do pleno no que o PP pedirá ao goberno unha modificación da ordenanza que permita ter máis capacidade de actuación á policía local, Xamduro aseguraba que os axentes municipais xa teñen suficientes competencias. Teñen suficientes competencias e suficiente legalidade que os respalda para actuar do xeito que consideren conveniente sin necesidade de maiores modificacións legislativas que realmente non aportan nada ao que xa poden facer e están facendo. Así que máxima preocupación e solidariedade cos veciños que están a padecer este problema que está encamiñada a súa solución e, bueno, e quizáis un pouco menos de alarmismo. O Concello recoñecía que estamos ante un problema complexo e aseguraba, ademais, que os expedientes abertos contra o local no Concello non son tan graves como para decretar o peche. E máis, Xamduro asegura que esas sancións amosan que o Concello está en riba do problema. Este é un dos problemas sen resolver dende que Compostela Aberta está á fronte do Concello e que precisamente o pasado martes cumpríanse 2 anos da toma de posesión do goberno e no ecuador dese mandato o alcalde anuncia cambios antes de que remate este mes de xuño. Será unha pequena reorganización de tarefas e responsabilidades entre os seus concelleiros. Estou moi satisfeito con o meu equipo, creo que se fixe un bo traballo nas condicións nas que chegamos ao goberno e serán axustes para non dar a sensación de inmobilismo e de seguir aproveitando as enerxías no segundo tramo que é o que nos toca. E con moi pouca colaboración da oposición, que incluso algunha dela tivo oportunidade de poder integrarse no goberno e nunca estivo pola labor. O alcalde referíase ao intento de que o BNG entrara a formar parte do goberno. En canto ao PSOE e ao PP, os dous grupos da oposición tomaron o fútbol como símil para referirse a estes cambios no equipo de Noriega. Din que se o adestrador e os xogadores son malos, non hai nada que facer. O Partido Popular descenderonos administrativamente a regional preferente por sentencias xudiciais e pola corrupción. E dende aquela recuperamos o club, saneámolo, temos un equipo de canteira participado. Seguindo co símil futbolístico, podríamos decir que cando un partido como o PP ficha unha estrella como Agustín e logo sale unha Anelka, pois a verdade é que eu entendo perfectamente que no PP estén preocupados, porque cando pagas moito por unha persoa que era o número 3 do partido e chega, perde eleccións. Falaba o alcalde de Anelka, un xogador que estivo no Real Madrid alá polo 99. Non sabemos se todo isto de falar de fútbol ten algo que ver con que este sábado se celebre en varios puntos da cidade a festa do deporte. Deixamos o Pozo de Raxoi e chegámonos ata o reitorado da USC que hoxe acolleu a presentación do Congreso Internacional sobre Fútbol e Psicoloxía. O evento celebrarase a semana que ven na Facultade de Psicoloxía. En el participarán investigadores, expertos e profesionais do deporte rei. Unha visión do fútbol dende a perspectiva científica e universitaria. Esa é a base da que xorde o Congreso Internacional sobre Fútbol e Psicoloxía que organizan por segunda vez a Universidade de Santiago en colaboración ca Federación Galega de Fútbol. Trátase dun evento único, xa que non se ten constancia dunha iniciativa semellante realizada de forma conxunta entre unha universidade e unha federación de fútbol. Para este congreso, que terá lugar na Facultade de Psicoloxía entre os días 26 e 30 deste mes, acudirán a Santiago expertos, investigadores e profesionais do fútbol. Entre as actividades teremos por unha banda centos de ponencias. A cargo de catedráticos e profesores de universidade e tamén a cargo de destacadas personalidades do ámbito do fútbol. En concreto van vir representantes que van a ser ponentes no Congreso do Deportivo, do Celta, do Real Madrid, do Atlético de Madrid, do Valencia, do Sevilla, do River Plate ou do Estudiantes da Plata, entre outros. Por outro lado, mesas redondas organizadas por gremios.
vai haber unha mesa de adestradores, unha mesa de xogadores, unha de directivos, unha de árbitros e unha de xestores deportivos. E ademais vai haber unha mesa específica tamén sobre violencia no fútbol. Haberá tamén talleres prácticos nos que se presentarán os últimos avances sobre fútbol e psicología aplicada a este deporte. Dende a Federación Galega de Fútbol agradecían que se celebren este tipo de iniciativas que logran reunir a profesionais de tan alto nivel. Para nós é moi sinxelo estar aquí, moi agradecidos en colaborar, en intentar poñer o noso grau de arena en que saia o mellor posible o Congreso e invitar a xente a que participe, a que acuda, porque simplemente con ver un pouco o programa que ten o Congreso pódese ver que o nivel é altísimo. O Congreso conta ca colaboración de numerosos clubs como o Deportivo da Coruña, o Celta de Vigo, Lugo, Compostela ou do Real Madrid. Tamén ten o apoio do Colexio Oficial de Psicología de Galicia, do Consello Xeral da Psicología de España, das 4 deputacións galegas e do Concello de Santiago. E seguimos con iniciativas relacionadas ca investigación e o desenvolvemento. E que o exreitor e investigador do Citius, Senén Barro, impartía onte unha conferencia na Cámara de Comercio sobre os grandes avances da intelixencia artificial. O exreitor Senén Barro, investigador do Citius, ven de dar unha conferencia na Cámara de Comercio na que se analizou os avances da intelixencia artificial centrados en dar máis autonomía ás máquinas para dar solución a problemas reais. Con todo, durante o seu discurso, o investigador explicaba que nunca se conseguirá aproximarse a unha intelixencia como a humana se non se producen avances significativos nas capacidades das máquinas para aprender. Senén Barro recalcaba que os robots non pensan no sentido humano, pero son capaces de facelo no sentido práctico ou da utilidade. Ademais, as máquinas, dixo, cada vez son máis capaces de sentir grazas a un número crecente de sensores. Os mellores ferreiros do Estado daránse cita esta fin de semana no Obradoiro de Forxa, que se vai celebrar na Praza da Quintana. Ao longo do evento construirase unha enorme escultura de ferro que irá parar ao Parque Eugenio Granel. A Praza da Quintana acolle dende mañá e ata o domingo un obradoiro de Forxa que reunirá os 20 mellores ferreiros do Estado. Hai un nivel moi alto, a todos os niveles, hai grandes maestros como Miguel Xirao, un referente na Forxa para todos os ferreiros que estamos aí, aparte de ser unha bellísima persona, xente do calado de Alejandro Cremades, que é comisario da UNESCO, tamén virá Luis Aviac, Jordi Lluc, Morci, Ocampo, Tomás Heinz, que dará unha charla. O obxectivo non é outro que ensinar os máis novos este oficio no que falta man de obra e que pode ser unha interesante saída laboral. É unha forma de cara ao público que vexan que hai oficios que teñen saída laboral, porque normalmente os talleres de Forxa estamos demandando man de obra, pero que non hai man de obra para isto. Hai soldadores, porque moito FP, moito tal, pero xente para a Forxa que podes hablar é que somos contados, non hai. E realmente, se miramos Galicia, son 5 catedrales en Galicia. Os artistas amosarán a súa obra e traballarán o ferro en vivo e en directo. E máis, 6 dos máis importantes ferreiros do Estado realizarán unha escultura que logo poderemos ver no Parque Eugenio Granel. A obra, que escenifica unha onda do mar, medirá máis de 3,5 metros. E xa de cara ao mes que ven, concretamente o 9 de xullo, os máis atrevidos teñen unha cita no Camiño Francés e que terá lugar a 4ª edición da media maratón O Gran Camiño. A proba ten como meta o Concello de Arzúa e como punto de chegada o Pino. Os concellos de Arzúa e o Pino organizan o vindeiro 9 de xullo a 4ª edición da media maratón O Gran Camiño. Trátase dunha proba cunha distancia de 21 km que xuntará o deporte e a ruta xacobea, xa que a carreira transcorrerá íntegramente pola penúltima etapa do Camiño Francés. Tamén é importante que concellos, pois un pouco que estamos unidos xeográficamente, pois tamén esteamos unidos en participar xuntos en eventos deste tipo. A clausura será este ano no Concello do Pino. Decidiuse así, explicou o alcalde da localidade, para que a maior parte da proba teña lugar por terra e non por asfalto. Esta proba sigue sendo prácticamente a mesma, o que fai é mudar, desde salir de O Pino a Santiago, sale de Arzúa ao Pino. Mais que nada porque fixemos ese cambio, porque tiño que dicir máis ben o técnico deportivo, porque é un tema técnico, era que moitos dos corredores daban a súa queixa porque o treito de Santiago era todo asfalto. Os que desexen participar poderán inscribirse ata o 6 de xullo a través da web www.msports.es. Os gañadores recibirán un trofeo e un premio económico que irá desde os 300 ata os 50 euros.
A Sociedade Xeral de Autores e Editores quere sacar os seus asociados á rúa e por iso porá en marcha un programa musical que se vai desenvolver en varios centros socioculturais da cidade e tamén noutros lugares como a Cociña Económica. A primeira artista en actuar neste ciclo é a cubana Yamila Puro Feeling. O Centro Sociocultural de Conxo estrea mañá o programa Esgae Actúa, unha proposta coa que a Sociedade Xeral de Autores e Editores quere achegar os seus artistas á cidadanía. Este primeiro ciclo correrá a cargo da cantante cubana Yamila Puro Feeling. Naceu na Habana, pero reside desde hai anos en Compostela. O seu repertorio está próximo ao Jazz World e ten recorrido ca súa proposta musical escenarios non só de Galiza, senón tamén de todo o Estado. Reconócese quizá do seu repertorio o que ten dedicado a Machín, Saudade de Machín ou de Machín á nova trova, ou o que ten traballado en boleros, bolerista en viaxe, por exemplo. Nesta ocasión, o que achegará aos centros socioculturales de Santiago, que antes vos relatei, será musicar a Julio Cortázar. Despois, Esgae Actúa fará parada nos centros socioculturais de Lavacolla, Vite e Santa Marta. Tamén haberá concertos na Cociña Económica e no Centro de Maiores de Porta do Camiño. Os recitais son de balde. E no Centro Xove da Almáciga vaise celebrar un obradoiro de arte urbana. A actividade xurde dos orzamentos participativos de Mocidade 2017 e ten como obxectivo darlle unha visión feminista ao mundo do grafito. A luns estará aberto o prazo de inscrición do curso, o que xa se apuntaron unha dúcia de persoas. O obradoiro incluirá unha parte teórica e unha práctica. Ao final do taller, os participantes, axudados das profesoras, pintarán un mural no mesmo Centro Xove. O obradoiro desenvolverase dende o 22 deste mes e ao longo do mes de xullo. Coa chegada do verán chegan tamén as distintas propostas culturais ao aire libre. Neste caso falamos dunha cita musical que se vai desenvolver dende finais deste mes ata o finais de xullo. Trátase de Terraceando, un ciclo de música que percorrerá lugares singulares como a Finca do Espiño ou os xardíns do Hotel NH Collection. Dende finais deste mes e ata finais de xullo, a música chegará a lugares nos que normalmente non se organizan concertos. Será grazas ao ciclo Terraceando, organizado polo colectivo Desconcierto Cultural, que na súa sexta edición tratará de novo que terrazas, xardíns ou espazos singulares acollan actuacións variadas e con entrada gratuita. Elevar a música, sacar a música pois das salas e dos bares e dos espazos cerrados que están fantásticos en inverno, elevala a parques, a xardíns, a terrazas, un pouco tamén para, de alguna forma, unha doble finalidade. Por un lado, tamén en ocasións amosar espazos que quizá estén un tanto agochados para unha parte dos composteláns, como por exemplo, non pode ser a Finca do Espiño, que para alguna xente é moi coñecido, pero outra xente o coñeces completamente. Eu coido que vai ser unha fantástica apertura do ciclo. E que o programa iníciase precisamente na Finca do Espiño o día 29 deste mes de xuño co grupo Alto Volta, de Valga, e o barcelonés Mian de Bis. Os outros escenarios polos que pasarán ata finais de xullo outras 5 bandas serán o Bar Olvido, o Hotel NH Collection, que acolleu hoxe a presentación do ciclo, o Hotel Costa Bella e o Xardín do Pazo de Amarante. Prepárense para pasar moita calor nos vindeiros días. Os detalles da predicción meteorolóxica de seguido da man de Meteo Galicia. O venres agardan nos ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con algunhas nubes no litoral norte. Pola tarde medrarán nubes de evolución nas zonas altas do interior. As temperaturas van a ascender e os ventos serán frouxos de dirección variable en xeral. O sábado a xornada estará marcada polas altas temperaturas. Así os ceos estarán pouco anubrados, aínda que pola tarde medrarán nubes de evolución con posibilidade de algún chubasco illado. As temperaturas van a ascender e os ventos serán febles de dirección variable.
O domingo non se esperan cambios significativos. Con esta situación teremos ceos despexados en xeral, con nubes de evolución á tarde no interior. As temperaturas non terán apenas cambios, aínda que as mínimas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de dirección variable. O venres en Compostela o día estará despexado dende as primeiras horas. As temperaturas máximas ascenderán ata os 32 graus e as mínimas ata os 14. O vento será feble do nordés. O sábado teremos de novo un día marcado polas altas temperaturas. As máximas van subir ata cadar os 34 graus e as mínimas os 18. O domingo a xornada será de novo moi calurosa. As temperaturas máximas quedarán nos 33 graus e as mínimas subirán ata os 20. O vento soprará feble do sudoeste. Veñen de ver nestas novas moitas actividades que se van desenvolver na cidade. Aquí lles achegamos outras na nosa axenda cultural. Estas foron as noticias que marcaron a actualidade dos xoves en Santiago. Agora toca analizar a vida municipal no Preguntoiro. Desta vez Silvia Castiñeiras entrevista ao voceiro municipal popular Agustín Hernández. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.